Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Códax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Saúdos e benvidos a Verán Verán unha semana máis. Hoxe nos encontramos na Praza da Verdura de Pontevedra. Dende aquí vos invitamos a facer turismo, sí, pola cidade de Pontevedra. E tamén vos invitamos a coidar da vosa saúde, cun exercicio moi sinxelo como é camiñar. E tamén teremos música, entrevistas e teatro, puro teatro, sí, sen salir da súa casa. Lembren, ademais, que poden vernos desde todas as partes da rexión, grazas á colaboración das televisións locais, como son, tomen nota, Localia Vigo, Telemiño, Nós TV, Santiago TV, Televisión de Ferrol e, como non, Canal Rías Baixas, os encargados de producir e coordinar o programa. Quédense con nós porque comezamos. Arrincamos o programa en Sabucedo, a localidade estradense que a pasada fin de semana viviu unha das festas máis xenuínas, a Rapa das Bestas. Os veciños da localidade baixan do monte as bestas unha vez ao ano para limpar e cortar as súas crinas. A loita entre homes e cabalos deixa imaxes tan impresionantes coma estas. Cóntanolo os compañeiros de Nós TV. Atopámonos no curro da Rapa das Bestas de Sabucedo. En menos dunha hora comezará a primeira Rapa das Bestas deste ano 2014 e a xente xa está a coller as entradas. Michel, ti xa eres un experto xa nesta arte, eres de aquí de Sabucedo, Sí. Cóntanos un pouquiño o sentimento que tedes. É un sentimento de loita pola tradición, sobre todo, tanto que os nosos pais e os nosos abuelos sempre nos transmitiron que esta liturxia relixiosa de xeneracións cos cabalos entregados a eles, eles compartindo a súa vida con nós, pois que se ten que dar así unha vez ao ano, eles baixan ao pueblo, nós subimos ao monte, e é un sentimento de naturaleza, de encontrarnos cos animais no seu medio e que eles veñan ao noso e disfrutalo. Tedes como uns anos de preparamiento, non? O sea... Claro, empezamos de nenos con eses potros que están aí de atrás, se apartan, os nenos o apartan ao mismo tempo aprenden a estar rodeados destes animais que aínda que son salvaxes son moi nobles e así quítanse os medos e ganan experiencias e técnicas. Cal é a túa función? Ti colles o rabo ou cóllelos agarraste a el, que é o que fas? Vale, normalmente a técnica cos potros é moi sencilla. Unha man vai ao pescozo e outra man vai á orella e unha segunda persona colle o rabo por atrás e o dirixe aquí a un lado para que non se manquen. Pero non sueles facer ti unha cousa ou outra. No, hai que aprender a facer de todo, ir, por exemplo, cos animais adultos, de ir arriba de primeiro, de ir de compañeiro ou de ir ao rabo Tes que ir aprendendo un pouco de todo, aínda que quizás o do rabo é o que máis se tarda en aprender. Vale, pois moitísimas gracias. De nada, aquí estamos, volvede cando queirades. Bueno, Santi, hoxe estamos no curro solidario este luns. Canto tempo levades facendo este curro? Este é o terceiro ano que facemos este curro solidario. Como surxiu a idea? Pois antes o curro luns máis que nada era para os veciños, para a xente cercana, nunca se cobraba ningún tipo de donativo nin nada. Entonces o que propuxemos foi que xa que nos levamos esta tradición adiante, que menos que con esta tradición poder axudar a alguén. Entonces decidiuse que o lunes todos fagamos unha pequena aportación para poder axudar a alguén que realmente o necesita. Probamos, foi un éxito, e a raíz de eso, pois cada ano seguimos ahora con esta tradición tamén de intentar axudar a quen o necesita. Atopámonos co alcalde da Estrada neste curro solidario. Como está indo este ano a Rapa das Bestas? Bueno, eu o primeiro que teño que dicir é saludar e felicitar a televisión, a Nós TV, que vos vin ademais moi asiduamente seguindo todos os pasos da rapa e creo que fixestes un traballo extraordinario, así que darvos a noraboa porque non foi un ano fácil, o propio curro do sábado foi un curro complexo, as condicións climatolóxicas pois dificultaron moito o que era o traballo tanto dos medios como dos propios aloitadores, non? Pero eu creo que a miña sorpresa foi cando, bueno, accedemos ao curro no medio dunha tormenta importante e o curro estaba cheo, non? E unha vez máis, pois a forza da rapa supera calquer tipo de inclemencia meteorolóxica e é o que ten ademais, ten o seu encanto, non? Eu levo vivindo moitísimos anos a Rapa das Bestas, ou son anos de moito calor ou son anos de chuvia, non? En ese caso, pois, a esencia da rapa está aí, creo que hai que felicitarse pola organización, darlle a enhoraboa á Asociación Rapa das Bestas, aos veciños de Sabucedo e sobre todo aos miles de personas, aos milleiros de persoas que independientemente da climatoloxía nos acompañaron de forma masiva un ano máis. E que importancia ten para o Concello esta festa, que, bueno, é unha festa de interés turístico internacional, non se pode olvidar? Bueno, para o Concello é a promoción, o estado máximo, o culmen da súa promoción a nivel nacional e a nivel internacional, non? A imaxe que ten a Rapa das Bestas é unha imaxe moi conocida, de feito, bueno, se fixeron estudios de marketing e a marca Rapa das Bestas de Sabucedo é unha das cinco marcas con máis tirón a nivel internacional que ten Galicia. Bueno, temos que competir con outras moitas celebracións que tamén teñen esta clasificación de interés turístico internacional, pero estamos ao nivel pois, do propio Apóstol de Santiago ou estos días do Festival Intercéltico en Ortigueira, e a Rapa pois, ocupa ese lugar de privilexio, non? Creo que para nós é unha referencia o compromiso do Concello, o Concello se volca con esta celebración e ca propia asociación e a organización da festa, e para nós pois, é un evento de máximo nivel, non? Creo que cada ano estamos dando un paso máis, non debemos de perder de vista que é unha tradición centenaria, polo tanto debemos de preservar as tradicións, pero tamén debemos de ir evolucionando a festa, non? E creo que se está traballando na dirección correcta, eu creo que a rapa hoxe en día está en moi bo estado de saúde. Pois moitas grazas. Moitas grazas. Despedimos esta reportaxe dende o curro solidario da Rapa das Bestas 2014. Invitámosvos a facer deporte. Vostedes facen deporte? Canto? Coidan a súa saúde? Todas estas preguntas foron as que fixeron os compañeiros de Santiago TV, os santiagueses. Imos ver cal foi o resultado con Fátima Rodríguez. Coa chegada do bo tempo e o verán aí á volta da esquina, todos pensamos un pouco en comezar a mover máis o corpo, en facer máis exercicio. Unha enquisa recente esta semana asegura que o 90% dos españois maiores de 45 afirman levar unha vida saudable. Eso sí, uns dos que menos exercicio fan son os galegos, xunto con cataláns e valencianos. E unha cosa máis, non sei se usted hace algún tipo de ejercicio que recomienda así. Sí, antes. ¿Cuáles? He ido a aprender a nadar, pero me lo han tenido que quitar por las hernias que tengo en la espalda. Luego andar, es lo que más me va bien, me relaja los nervios y me va bien para la circulación. Pois como mínimo 7 quilómetros todos os días. E outros días máis, e eu quedo tranquilo. Caminando, e por onde camina? Pois por a zona del Campo Sur, mucho. 7 quilómetros. 7 quilómetros. Le das un par de vueltas y ya está. ¿Usted hace ejercicio, por ejemplo? De vez en cuando, no todos los días porque estoy mal de los huesos. Pero es sano hacer ejercicio diario, sí. Sobre todo los mayores. Mira, empiezo delante de la Alameda. Me meto hacia el Pombal, subo la cuesta por donde estaba el árbol de los enamorados hace años. Me meto a la entrada del campo sur, bajo hasta el campo de fútbol, salgo a la carretera que va a Noia, subo para arriba, voy a meterme y doy dos al... Bueno, yo me canso ya de solo pensar. Pues nada, es muy saludable esto. Andar mucho y mucho bailar, y mucho ir a la playa, y viajar, hasta que se acabe. Que este gobierno diga, el día que diga prou, no comeremos sopa. En cuanto a alimentación, ¿se cuida también o a veces se da? Non me queda máis remedio. Soy diabético, non me queda máis remedio. Por herencia, además. Me controlo con la comida para que pueda pasar los días alegres y con salud, que no me vaya a mi casa por comer abusos que no me prueban en mi cuerpo. Y siempre estoy mirando de comer cosas sanas, porque si no, no llegaría donde llego. Procuro cuando puedo, pues sobre todo leche de estas que tienen calcio. Mucho calcio es aconsejable para personas mayores, en hierbas, cosas de esas, ¿no? O sea, hay que comer lo menos grasa posible. Nos cuidamos, hombre, y nos miramos bien. Sí, exactamente, miramos la comida que sea buena. No, nosotros no nos gusta la comida muy fuerte, para encontrarnos bien. ¿Qué es lo que no toman, por ejemplo? Salsa, todo asunto de salsa picante, eso nos sienta muy mal. Cosas fuertes, para los ya viejitos que somos, vamos a aguantar los 4 días que nos quede, que podamos ir a todos los sitios. Las carnes coloradas, cosas con mucha salsa, los licores, mucho café tampoco no puedo beber, porque también no es bueno para el ácido úrico. Sobre todo a la gente mayor, porque ya lo dicen los que mandan, hay mucha obesidad. Porque falta de comer verduras, frutas, todas esas cosas. Y moverse, moverse. Por ejemplo, el ir por ahí paseando y nada más llegar a un banco a sentarse, eso ya no. Hay que moverse, deja el banco, sigue andando y llegar a casa, subir unas escaleras, bajar, todo eso es saludable. Usted, por ejemplo, si llega a casa y hay un ascensor, unas escaleras, ¿por qué opta? Por la escalera. Yo subo por la escalera y bajo la escalera. Eso no todo el mundo lo hace, ¿verdad? Ah, no, pues deberían de hacerlo. Y llego al autobús y si puedo voy de pie. Hombre, digamos a altura, la escalera. Ahora si muy arriba, tengo que coger el ascensor. Si no, no llego. Mejor la escalera, es más segura. Hay que cuidarse, comer mucho pescado y mucha fruta y mucha verdura. Perfecto, esos son los consejos, ¿no? Esos son los consejos que doy yo para que vayas alargando la vida sin que vayas mucho detrás de los médicos, porque hay que llevar una vida sana buscando cosas naturales. Pois isto foi o que nos contaron, que camiñan, que se coidan, que comen ben. Pero despois, Carmen Abeledo, as consultas están cheas de xente. Non pode ser. Carmen Abeledo, enfermeira do Centro de Saúde da Parda de Pontevedra benvida ao Verán Verán. Muchísimas gracias por invitarme. Carmen, vostede va falarnos dun proxecto que coida a nosa saúde, precisamente, porque mentimos ou non mentimos? Mentimos. Mentimos. Sí. Por qué? Vamos, Cal é a vosa experiencia? En relación en lo que es a la actividad física, la gente suele mentir, porque la mayoría de la gente ni tan siquiera sale a caminar. Y de ahí poquito a poco fue surgiendo un poco la idea de lo que es Paso Minuto. Agora nos lo conta. Por que unha enfermeira para contestar e non un médico? Porque Carmen é autora dun proxecto que fíxose realidade para axudarnos, os pontevedreses e todo o que quera tenerlo nas mans, a coidarnos un pouquiño mexor. Eu teño aquí que o paso minuto, que isto que eu teño, vexan. Sí. Isto ábrese. Sí. Aquí o temos. E que temos aquí, Carmen? Cóntanos. Bueno, a ver, un poquito surgió un poco de los propios pacientes que acudían a la consulta. Siempre demandábamos que nosotros les explicábamos que tienen que salir a caminar. Entonces, les cuesta a la gente que no tiene el hábito de caminar, les cuesta mucho salir a caminar. Contando que en Pontevedra había ya unas rutas para pasear, pensé que si contábamos los pasos que daban en un trayecto y en un tiempo, les sería muchísimo más cómodos para ellos empezar a caminar, empezando con una ruta pequeña de 15 minutos y poquito a poco ir añadiendo una ruta con más pasos que dar. Surgió la idea, pues un poco así en las consultas, porque habitualmente les aconsejamos eso, salir a caminar, pues es barato y normalmente pues la gente sale a caminar por Pontevedra. O paso minuto imos explicar. Conta sí. Os pasos, os quilómetros, os minutos e as calorías que se consumen, que se consumen facendo unha determinada ruta. Exactamente. ¿No? En un principio, para la presentación, el Concello, a través de Carmen Fouces, que fue la primera persona con la cual yo hablé, y después con Antón Prieto, que fue el que realmente diseñó todo el proyecto, diseñamos para la presentación este folleto que, como ves, es, a ver, tipo folio, ¿no? Yo, o tes en tamaño grande, en ¿no? tamaño grande, exactamente. Y aquí vienen todos los itinerarios en kilómetros, pasos y minutos. En total. Son 20. 20 rutas. 20 rutas. Por toda Pontevedra. Por toda Pontevedra. Y las hay desde 390 pasos a 7.900, es decir que puedes empezar con los pequeños e ir añadiendo después la suma de 2 o de 3. Ajá. Las hay por el casco antiguo, haciendo como si quieres un recorrido por todas las plazas de Pontevedra, ya que hoy estamos en una de ellas. Por ejemplo. Y las hay por el río de los Gafos, la Junquera de Lérez, son todas realmente muy bonitas. Uh-huh. Y en el paso minuto también incluimos por qué caminar más. ¿Y por qué? Pues mira, pues ¿por qué tenemos que camiñar? Porque mejora tu salud. Es decir, lo que está claro que si tú haces alguna actividad física, por pequeña que sea, diariamente, está claro que vas a reducir tu riesgo de osteoporosis, te va a bajar la tensión, el colesterol, el azúcar de la sangre, incluso el estado de ánimo, mejora. Y bueno, desde luego... Aparte de para evitar a obesidade, ¿no? Bueno, es que está pensado más que nada, a ver, para todo el mundo, pero realmente está más indicado para las personas que tienen, pues, sobrepeso o una obesidad importante, que puedan salir a caminar un poquito. Andar, camiñar, parece o deporte máis sinxelo, pero que hai que ter en conta para practicarlo con seguridade? Porque A ver, non é calquera cosa. Claro, a ver, primero normalmente ya es el médico el que lo revisa, pero casi todo el mundo puede caminar. Es muy raro que haya una persona que no pueda salir a caminar aunque solo sea 15 minutos diarios. Y está indicado que para una vida activa hay que andar diariamente 10.000 pasos. 10.000. 10.000. Cantos minutos son? A ver, los minutos máis depende de, mira, depende de la persona, depende de la estatura, de la zancada de tu paso, el ritmo que tú puedas llevar, porque para caminar lo ideal es caminar y poder ir hablando con una persona que esté al lado. No tienes por qué estar sofocado, es decir, ir a un ritmo que tu corazón cardíaco vaya a mucho ritmo, ¿no? Pero iso quema calorías? Quema calorías, sí. Quema calorías. Cualquier actividad física que hagas, las labores de casa, ya no digamos las del campo, que ahí sí que haces una actividad física fuerte. Es decir, É que a mí dixérame que non. Sí. Que para quemar Aquí calorías hai que correr, correr. No. Mira, a ver, Aquí en el folleto que tienes ahí ya de bolsillo, Imos abrir. Ahí ya te vienen, buscas ahí arriba, ya te vienen las calorías que consumes en un tramo, en tantos kilómetros, cuántas calorías consumes. Está claro que eso es una medida estándar y que cada una tiene que aplicársela a su estatura, a su zancada, a como tú camines. Imos explicar que as rutas van dende as que duran 3 minutos, de 3 a 10, máis de hora e media camiñando. Justo, justo. Que iso pode ser moi, moi cansado, eh? A ver, xa para especialistas. Por eso nosotros les indicamos que deben empezar pues la primera semana con 15 minutos diarios y después como media hora la siguiente. Ir añadiendo semana a semana más tiempo para caminar. Onde podemos atopar estos, A ver, estos estos pasaminutos? Están en el Concello, en información los tienen. La gente que esté interesada en conseguirlos, los tienen allí. Y nosotros los tenemos en nuestro centro de salud también. Hai que dicir que agás a ruta número 8, todas son accesibles. Exactamente, menos la número 8, que es no tiene, no es accesible a gente que tenga un poquito la movilidad limitada. Ajá. Carmen, no vídeo falaban da alimentación, de bo comer, que todos dicimos que sabemos comer ben, que es moi importante, pero despois a verdade é que pasámonos moito. En Galicia celebramos todo comiendo. Llega unha fiesta, comemos, una boda, un bautizo, una comunión, siempre celebramos todo comiendo, un cumpleaños, lo celebramos todo comiendo. A ver, comer hai que comer, está clarísimo. Lo que pasa que está ahí la balanza. Si tú comes más de lo que gastas, está claro que se te acumula. Entonces, es muy difícil el equilibrio, ¿no? El tener la balanza de decir, yo como esto, pero voy a gastar esto. Entonces, por eso, aunque solo sea caminar, es muy importante. E como podemos medir ese equilibrio? A ver, normalmente, hoy en día hay en internet y en montones de páginas unas calculadoras de calorías. Hay muchas, hay algunas que incluso te miden, yo que sé, hay las que miden el peso, la talla, la actividad física que haces, y según lo que te muevas, te calculan las calorías por tu talla y por tu peso ideal, lo que tendrías que comer de calorías. Después hay que saber contar también calorías, y eso sería ya, bueno, entrar en otra, en otra discurso que no está relacionado con esto, ¿no? Pero claro, tienes que comer saludablemente, es decir, un día comer carne, otro día comer pescado, otro día comer pasta, y lo que está claro que la mitad del plato debe de ser verde. E o pan? Que di todo o mundo que é o primeiro que se saca da dieta. Bueno, eso eran teorías, yo creo que ya está un poco fuera de la actualidad. Es decir, el pan no engorda. Yo siempre digo que lo que engorda es lo que va dentro del pan. Es decir, si tú tomas un trozo de pan al mediodía y otro a la cena, a ver, no engorda el pan no engorda. Hai que comer pan. Hai que comer pan. Se é pan de cea, da bueno, terra, pois ya no digamos. Pois moito mellor, non? Carmen, moitísimas, moitísimas grazas por haber estado connosco esta tarde. O viño tamén é bo, eh? También, un vasito de vino a la comida e otro a la cena, exactamente. Unha copa. Pois unha copa de viño, de bo viño, imos. Pois gracias por haberme imos despedirnos, imos brindar pola saúde. Por la saúde. Grazas, Carmen. A ti. Efectivamente, co pan de cea imos quedarnos porque viaxamos ata Cea, ata a festa do pan de Cea. Alí estiveron os nosos compañeiros de Telemiño, alí estivo Noemí Rojas, nolo conta. Amigos do Verán Verán, aquí estamos en Cea para disfrutar desta degustación do seu pan e disfrutalo. Señor alcalde, que nos pode contar desta festa? Como se fai, o sea, que programa ten e como é posible que se chegue a facer unha festa tan bonita? Pois se quere que lle diga unha cousa, pois xa mañá xa pensei que non íbamos fer a festa, porque aquí ás 7 da mañá hasta as 10 diluviou. Eu viñen aquí ao recinto este e dixen, bueno, isto vaise suspender porque é imposible. Pero bueno, de golpe e porrazo empezou a clarear e mire, temos un tempo extraordinario e bueno, e agora estamos celebrando a festa e a afluencia de público que veu eu quedo asombrado da xente que veu ao recinto, porque Visto o panorama que se presentaba ás 9 da mañá, dixe, bueno, isto xa se acabou. Pero bueno, a festa, pois programámola con moito cariño e con moita ilusión, moito sacrificio. Nós o que pretendemos con este é dar a coñecer, si é que non é recoñecida e coñecido o pan de cea, pois que se coñeza en moitos máis sitios e que a xente pois que o probe. E despois, se ve que lle gusta, que repita, e así sucesivamente. Ese é o noso obxectivo, dar a coñecer cada día máis o que é o pan de cea. Que significa esto para o pueblo? Home, tú pois que eres de aquí. Eu que son de aquí, home, isto é unha promoción importante tanto po pan como po pueblo. Entonces, bueno, xa vedes o ambiente festivo que hai, non? Estou vendo que tes unha camiseta tamén igual de atractiva casi que a do lado. Bueno, un pouquiño. Como se vos ocurren estas cousas? Todos os anos son as mismas ou Non, cambian? cambiamos cada ano dámoslle a cabeza, sacamos un novo lema, un novo eslogan, e competimos aquí entre os compañeiros a ver quen fai a camiseta máis original. E vos quen pensades que ganou este ano? Está a cousa reñida, está a cousa reñida. A nosa ten aí. Pero co Julio Iglesias. Sí, Julio Iglesias tira moito, e lo sabes. E lo sabes. Bueno, véxovos aquí cunha camiseta do máis atractiva. Sí. Te gusta el pan de cea e lo sabes. Sí. Como se vos ocurriu? Pois nada, que todos temos unhas mentes privilexiadas e así como está tan de moda o Julio Iglesias, pois así foi. E bueno, que é isto das peñas? Por que hai tantas peñas? Pois porque é unha tradición de todos os anos e vimos comer ao campo e xuntámonos así un grupo de amigos e aquí estamos todos. Todos os anos suelen ser as mismas peñas? Sí, casi todos os anos. Home, este ano hai dúas novas, creo, pero bueno, sí, casi todos os anos somos as mismas. Dixéronme que eras unha das mellores panadeiras que hai aquí en Cea. Bueno, o pan de Cea eu penso que todo é máis ou menos igual, o que pasa é que hai que facelo con moito cariño e con moito amor. Ya eu é algo que me vai dentro de xa de familiares, entonces vaime dentro, se me sale mal, pois póñome hasta triste. Gústame facelo ben, con moito amor. Seguro que está boísimo, véndelo hoxe por aquí. Sí, xa se terminou todo, non hai nada, nada. Anduven toda a noite traballando e non hai absolutamente nada. Terminouse todo o pan. Eso é bo. Estamos co presidente do Consello Regulador do Pan de Cea. Que nos podes contar desta magnífica festa? Que queres que che conte? Que estamos moi satisfeitos, moi orgullosos. As previsións estamos rebosados totalmente, tanto ayer que coa ruta dos fornos e coa cociña en vivo, e hoxe igual, xa vendo o éxito que tuvemos ayer, elaboramos 300 pezas máis a maiores, e en embargo así non nos quedaron, estamos desbordados totalmente. Xa ves tú o que hai, a xente está nos demandando pan, pero o problema que temos é que unha fornada de pan de cea, a elaboración son 7 horas, entonces ahora se líanos o pan ás 9 da noite, entonces sinto moito, pero é que non damos abasto. Bueno, ya nos despedimos dejando aquí esta romería, esta fiesta, comiendo pan de cea, aparte de acompañarlo con otras cosas, vemos que el público responde y la respuesta de la gente es maravillosa, cada día hay más gente de fuera, incluso del pueblo, hay una promoción de este pan increíble y bueno, ya sabéis, solo queda venir y probarlo. Gracias. Tamén a música é boa para a saúde porque relaixa e saca todo o estrés. Así que imos ata o palco da música da Alameda, alí encóntrase a nosa compañeira Alexandra Carrera, que va ser a encargada de poñer a banda sonora durante todo o verán. Alexandra, dinos, con quen estás? Hola a todos, estou aquí como sempre para traervos boa música. Neste caso estou acompañada dos Mr. Magoo, un grupo pontevedrés que tocan de luxo. Xa veredes o que nos van traer, que é un tema espectacular. Primeiro vamos falar un pouquiño con eles para que os coñezades un pouquiño máis do que seguramente xa os coñeceredes. Vamos falar aquí un ratiño. Donde vos poden seguir os vosos fans, os vosos seguidores? En que redes sociais? Bueno, pues ahora mismo tenemos un Bandcamp, que es lo que más actualizado tenemos, y también tenemos un Facebook, que también tenemos subidas canciones en los dos, pueden seguirnos. Y también tenemos un MySpace, pero bueno, ya está bastante antiguo. Bueno, os temas que nos ides interpretar son sempre temas vosos, facedes algunha versión tamén, pero neste caso o tema que ides cantar, en que se inspira? En que estilos musicais? Bueno, principalmente nosotros seguimos música de los 60, 70, también cosas más actuales, pero básicamente lo que nos gusta es el rock and roll así antiguo, de los 60 para acá, también cosas de los 50. Sempre pretendemos que tenga un cierto sonido antiguo, aunque tampoco buscamos un sonido vintage así como instrumentos especiales de la época ni nada por el estilo. Estou segurísima de que vos vai gustar porque eu escoiteinos, porque son bastante curiosa e curioseei un pouco por internet é un grupo que eu recomendo persoalmente. Bueno, vouvos deixar con eles, que vos vai a encantar. Van interpretar un tema propio que se chama Don't Bother Me, Mr. Magoo. Agora, desde Pontevedra, Verán Verán, co patrocinio de Adegas Martín Códax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.